foi requerida tamén a presencia da Garda Civil e o que sucedeu foi que atoparon ali a unha muller en estado grave, que herida por unha arma branca, e se inyectaron durante 15-20 minutos a reanimación e non foi posible. A Garda Civil que estaba ali presente, pois ante as evidencias do que estaba sucedendo no lugar dos feitos, pois procedeu a detención do marido da falecida e desplazouse ao cuartel oposto ao Guardia Civil da Rúa, onde permanece aínda. Durante a noite chegáronse ao cuartel da Rúa os servicios da Policía Judicial da Garda Civil, que están realizando o seu traballo, investigacións, elaborando informes para previsiblemente pois que mañá se lle presente ante a xuíz de Pobra de Trives. En este sentido, pois non hai máis novedades, hai que esperar a confirmación definitiva, pero todo apunta en este sentido. En todo caso, se me permitides unha valoración ante estas situaciones, como cada vez que hai un feito deste tipo, e se se confirma isto, sería a primeira muller morta en Galicia no 2025. Eu diría que tres cousas fundamentais: contundencia na condena, contundencia na visibilización, contundencia nas concentracións que vai haber hoxe en algúns puntos de Galicia, a delegación, a subdelegación do Goberno de Ourense ás 13 horas, empatía coas víctimas e coas mulleres que diariamente están sufrindo a violencia de xénero, tanto física, agresión física, como agresións psicolóxicas, porque ademais destes casos tráxicos, hai casos diarios de denuncias de mulleres que están sufrindo este tipo de cousas, este tipo de acoso, este tipo de agresión, e, por suposto, continuar con inversión, con convencimento, con determinación nos procesos de formación, de educación, de control e empatía coas víctimas, empatía coas mulleres que están sufrindo estes problemas e empatía coa súa situación, vixiancia, contundencia e, como digo, pois, permanecer atentos e visibilizando, dedicando esforzos, o Pacto de Violencia de Xénero que se acaba de renovar, e todas as accións que son inversión realmente, porque son inversión en vidas, en saúde e en liberdade e felicidade para as mulleres.